Buscamos esa axenda de concertos para levarnos ao alma roqueira e musical que podemos ter pretiño de nós aquí na comarca. Ás veces nos temos que sair un poquinho, collemos o coche, tampouco pasa nada por facer un esforzo. Todo no nome do rock and roll. Con Fernando San Pedro repasamos esa axenda. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bo día. Sí, aínda un pouco cansado, un pouco alterado, non? E logo por que pasou? Levamos unha semana un pouco frenética, non? E a certa edad isto xa non se pode aguantar, Verdad? Bueno, a ver, non é que eu asistira, pero me refiro de... bueno, sí, das 4 cousas que vou mencionar asistín a unha, pero foi onte e aínda estou un pouco canso, que queres que che diga? Mira de que horas son, Sí, tamén temos unhas horas para facer o programa tamén verdad? intempestivas total, Pola tarde, ou pola noite, mellor, para recuperarse ben. No, pola noite non, que senón non se quita tempo. Senón non se pode enganchar. Os concertos e estas cousas. É verdad. Vamos a ter que facer unha edición en directo, hai que estudialo, Sí, verdad. E nos marchamos a todos os saraos e conectamos dende ali. É unha idea, a pé de campo. Efectivamente. Bueno, que temos por diante esta fin de semana? Pois, bueno, eso non moito, pero bueno, hai un doble concerto moi interesante que comentarei a continuación, pero antes de eso me refería así que estes días, pues, o martes, por exemplo, se entregaron foi a terceira edición deses premios que se sacaron da manga, que son como os Grammys españois, non? Premios da Academia da Música. Que todo que soa a academia a mí xa non me resulta atractivo. Xa te dá certa prevención, non? Sí. Bueno, pois a ver, triunfo absoluto de Rosalía. O marketing sigue funcionando, independentemente de que guste máis ou guste menos, que, bueno, gusta máis, os equivocados neste caso somos nós. Bueno, pois acadou varios premios. Pois, bueno, hai un montón de categorías, non? De diferentes estilos, pois que si flamenco, que si pop, que si... Bueno, dentro de pop me fixo moita gracia, por exemplo, a diferencia que fan entre pop tradicional e pop moderno, porque en pop tradicional lle deron o premio a nosa Luz Casal, noraboa, e en pop moderno, pois non sei, unha destas bostas que soa agora. Bueno, pobre, xa empezamos. Así dito con todo cariño, sí, porque, bueno, a ver, non... con todo cariño, dis, non? Sí. Vale. Ollo, que ti ves, vemos a lista dos Grammy americanos e non é moito mellor que esta, non, eso xa cho digo. Claro, así que aquí chega para todos, a onda expansiva. Bueno, pues eu me alegro sobre todo pois polos amigos de King Zapo, non, que estaban nominados, xa o estiveran o ano pasado, como repetiron nominación por o seu último disco, El Dios de América, que estivemos aquí fai un par de meses na Sala Malavida, e volverán o ano que ven, xa o podo adelantar en primicia, esta vez a Sala Mardi Gras en febreiro do ano que ven, xa con novo disco baixo o brazo. Estaban nominados King Zapo en dúas categorías, mellor canción rock e mellor álbum rock. Non gañaron en ninguna delas, tiñan unhos rivales complicados, o premio a mellor álbum, que aí non o discuto, mira, é o mismo de sempre, pero está ben feito, é o último de Fito, El Monte de los Aullidos, Fito e Fitipaldis. A mí me cae moi ben Fito, a súa música escoito 4 cancións e xa non necesito escoitar máis, porque son prácticamente todas iguales. Bueno, pero está ben, son dignas. Sí, vamos, ten unha bandaza, ele é un tipo encantador, non? E un directo demoledor, a mí me gusta. Bueno, demoledor, non... A mí me gusta. Non o calificarei eu así, pero sí un moi bo directo, moi profesional, moi traballado. Bueno, pois aínda que vaya claqueteado, no que no argot decimos claqueteado, non? Que para o profano pois significa que todos os músicos están escoitando por un pinganillo a eles mismos tocando, teñen que tocar por encima do que están oindo. O sea, digamos que para non perderse, e para que axustar ao milímetro a duración de cada canción e de cada concerto, non? É unha cousa que
se fai cada vez máis. Como moi planificado, como pouco, claro, pouco espontáneo, pouco artístico. O público non o nota. Eu si o solo notar, xa aprendín sobre todo nas bandas de metal, que son as primeiras que yo vin facer, a veces lles preguntas, bueno, canto tempo ides tocar? E che din exactamente 79 minutos e 33 segundos. Madre mía, mi madriña. Sí. O sea, que eles están escoitando unha grabación previa e tocan por riba, o que? Claro, exactamente, pero só escoitan eles levan un pinganillo. É unha especie de playback que non é playback, pero claro, pero eles tocan sobre o seu playback. Bueno, pois é, digamos, a versión moderna de ter unha partitura. Sí. Que cosa, non? Nas partituras, os músicos clásicos tamén están marcados os tempos. E se teñen que facer un solo, que fan? Bueno, a ver, non é o primeiro que deixa marxe a improvisación, bueno, pois, como son uns grandes profesionais absolutamente solventes, pois saben salir perfectamente do apuro. Claro, pero solo ten que durar 1 minuto 45 segundos 3 décimos. Claro, no, a ver, e logo pois están as parrafadas, por exemplo, do cantante de Fito, neste caso, pois larga unha parrafada entre canción e canción, que esa parrafada non sabe se vai durar 20 segundos ou 2 minutos. Que complicado, ao final é complicado, hai que facer un máster, Sí, por eso, non é ningún demérito ir claqueteado, non? Pero bueno, que... Home, para min lle quita arte. É máis negocio, é máis industria, é máis produto que cultura, non? Eso é así desde que o mundo é mundo, non? Entón, pois, cada vez nestes tempos máis tecnolóxicos, pois é o que nos está tocando vivir. E bueno, pois... Eu me imagino a Sabina facendo eso. Por exemplo. Vale. Digo, ao mellor fai, non me imagino. Vale. Eu só digo vale. Vale, quedo calado entón. Totalmente calado. Mira, vale. Pensa que dos grandes artistas de recinto grande, de Coliseo para arriba, bueno, de salas tamén a veces, pero xa digo, de recinto grande, as 3/4 partes a día de hoxe van claqueteados. É que imagino que parte eso é sobre todo para aqueles que teñen dificultade, cantantes, que teñen dificultade para acordarse das letras e non confundirse, eso tamén sirve, non? Bueno, mira, o caso que decías de Sabina, que además non engañaba a ninguén, Sabina tiña un teleprompter diante. Bueno, claro, pero eso vexo normal. Claro, outros levan unha tablet coas letras, bueno, vale, a min eso non me parece, xa facía Lou Reed fai 50 anos. A mí me parece normal eso. A mí me parece lógico que te vayas a despistar, eu me despistaría, o sea que... Bueno, pero queda aí a anécdota. Vale, non nos descentremos, veña. Exacto, bueno, a Fito pois lle deron o premio ao mellor álbum, detrimento de King Sapo, e a mellor canción pois foi tiña que ser pois como unha homenaxe ao gran Jorge Ilegal, e foi unha canción do último disco de Ilegales, non? Bueno, pois tamén se lle fixo unha homenaxe a Rory Iniesta, bueno, todo moi ben, o pasaron todo moi ben, desfilaron pola alfombra roxa, se sentiron estrelas durante unha noite, cousa que me parece estupendo. E non contentos con eso, aquí xa dende fai máis tempo, creo que son xa, non sei se 11 edicións ou por aí, pois xa van, tamén aquí temos os premios Martín Codax da música, e se celebrou a gala onte mércores no Pazo da Cultura de Pontevedra, se celebrou a gala deste ano, mas, pois mira, sigo dicindo o mismo, non creo nestes premios, ni moito menos, pero me aleda ver que se recoñece o traballo e o talento pois de voz artistas e de amigos, non? Por exemplo, van un pouquiño máis alá incluso que os da Academia da Música, porque nos Martín Codax se recoñece tamén, hai un premio a mellor sala, ou mellor comunicación musical. Pois tamén é importante dar esos premios. Claro. Por exemplo, comunicación musical o ganou Galicia en concierto, que xa leva máis de 10 anos. Eu teño o placer de coñecer o seu fundador, a Rubén Porca Calvo,
que recolleu o premio en representación de todos os colaboradores. Bueno, unha revista digital moi completiña, a verdade, para min é de referencia absoluta, que máis dunha vez axuda a esta sección neste programa. Claro, oye, pues, lóxicamente. Os medios nos nutrimos de todos os bancos de datos. Eu mismo fixen colaboracións tamén con Rubén en Galicia en Concerto, así un favorciño que me ten pedido, que lle pido eu a él se necesito alguna foto para a revista. Pois estamos sempre en contacto, non? Pois alédome moito en a mellor sala, pois foi a Sala Capitol, que visitarei de novo, se Dios quere, esta fin de semana, o concerto único concerto que temos así que botarnos a Jorxa esta semana, non? Bueno. Ahora falaremos del. Menos dá unha pedra, como di outro. Sí, bueno, pois na categoría de rock ganou o grupo vigués, tamén amigos, Stone at Pompeii, xa falamos deles aquí tamén algunha vez. Bueno, pois mira, tamén o que decía, ainda que para min non teñen, bueno, demasiado valor eses premios, pois sempre está ben que se recoñezcan a labor, non? Logo si houve premiados en folk, que si nas Tanxogueiras, que si etcétera, que si Camaño e Ameixeiras, que si esas cousas, que me parece moi ben tamén, pero xa escapan do noso ámbito, non? Claro, sí. E nada, onte, pois mira, había aquí 2 concertos na cidade que se solapaban, totalmente diferentes, pero que o aficionado á música, máis de un se ve unha tesitura de elixir. Por un lado estaban no Coliseo a xira de despedida de Megadeth, dentro do ciclo Coruña Sounds, un miniciclo, porque son 3 concertos, que se presentou además onte pola mañá en unha rolda de prensa no restaurante Árbore da Beira. Bueno, o de onte de Megadeth foi o primeiro, e os outros 2 son Alejandro Sanz en julio e Vítor Manuel en decembro, me parece que. Entón, pois, bueno, aí foi o de Megadeth, eu xa os 25 veces en directo, que, bueno, unha banda ben, moi solvente, con Dave Mustaine como único membro permanente, casi encheu o Coliseum, bueno, alédome moito de que veñan concertos grandes de heavy metal, aparte a cargo dunha das bandas máis emblemáticas, non? Neste caso do thrash metal, como é Megadeth, que xa actuara na Coruña fai 12 anos, pues, sigue compartindo cartel con Slayer. Eu non fun a este concerto esta vez porque na Mardi Gras estaban, bueno, apostei pola xuventude, me fun a ver a Chochki, un chuches, unha banda noviña formada por 3 rapazas neoyorquinas, bueno, angelinas, pero afincadas en New York, bueno, que fan un pop moi 60s, moi difícil de tocar ademais, pero elas 3 os sacaron adiante o concerto, se lle pode decir que a única pega que foi moi cortiño, pero o sacaron adiante sendo tan novas e tocar esas cancións tan complicadas encima para a batería, Anastasia Sánchez, pois é a cantante tamén, co cal é unha complicación añadida. Ser batería e cantante a veces é o máis difícil que hai. Ten que ser complicadísimos. Xa decían tanto Don Henley de The Eagles ou Levon Helm. Home, tamén sendo baixista, a min tanto Sting como Paul McCartney, a mí me parece moi difícil. Eu fun baixista e cantante, facía as dúas cousas igual de mal, pero se sacaba adiante. No, é moito máis complicado. Bueno, que sacabas de diante o decías ti. Bueno, máis ou menos. Por lo menos algún engañaba. Bueno. Estou falando do ano 92-93, Xa nin vou decir o nombre do grupo. No, mellor. Bueno, ti que tamén tes cousas que calar, No, eu estou, si notas que estou calado. Sí, algún día confesaremos. No, que va. Sí, hombre, sí. Vamos ir soltando así o spoiler, algún día falaremos. No, que logo todo se sabe e logo acabas despois de moitos anos, acabas na cadea, non pode ser, non pode ser. Que va, hombre, que va. Bueno, eu che podo decir que hai xente que todavía se acorda, a veces me encontro a alguén que me dice, pois eu vin
por fin no ano 93, digo, carai, case non me acordo ninguén. Non tes outra cousa que facer mellor Tío. que acordarte de nós. No, o que non tiña era outra cosa mellor que facer aquel día. Por eso. Por eso. Non tiñan nada mellor que facer escoitar ali a nós. Bueno, madre mía. Bueno, sigamos. Entón, pois, a ver que tal estas rapazas as Chotki, e non me arrepentín da decisión. Unha aposta pola xuventude, unhas rapazas que están ademais moi, bueno, dous delas son as parellas de dos irmáns que conforman a The Lemon Twigs, os que puidemos ver o ano pasado na Sala Capitol. De feito, elas mismas xiraron teloneando e bueno, pois, The Lemon Twigs é unha banda además que comparten unha afinidade musical por completo, porque é tamén un rollo 60s con moita armonía vocal, pop suave, fresco, psicodelia tamén moi suave, bueno, unha maravilla, a verdad que foi unha delicia de concerto, elas son moi riquiñas, e bueno, pois aí está, non fomos moitos os que apostamos por ir a ver as Chotki en detrimento de Megadeth, pero os que todos os que fomos salimos contentos. Ademais, mira, unha curiosidade seriéfila. Eu non son seguidor da serie, pero seguro que igual tío ou moitos dos nosos ointes pois son seguidores de Anatomía de Grey, non? Ajá. Eu ao principio era nas primeiras tempadas. Que leva máis de 20 temporadas, unha das series máis lonxevas da televisión. Bueno, pois entón non sei se te soa o actor Justin Chambers. Sí, leva, pero non me todas as temporadas, prácticamente. Que personaxe facía? Bueno, pois non che sei decir, pero a baixista das Chotki, que vimos onte no Mardi Gras, é a filla. Claro, non ten que ser a filla se leva a serie tanto tempo, claro. Eva Chambers, sí. Unha rapaza pois, de 27 anos, a baixista, simpatiquísima, máis das Chotki. Bueno, pois eso foi o que está dando de sí a semana, entre premios e concertos e tesituras, pois imos preparándonos para voltar unha vez máis a la Capitol este sábado, porque na única cita semanal que temos para comentar hoxe, temos unha moi interesante doble ración de rock escandinavo. Bueno, a ver, que no cine a ti o tema escandinavo non te mola tanto, na música sí. No, na música sí, todo o contrario. O sea, banda escandinava eu xa lle dou unha oportunidade, a cegas, bueno, as películas é outro cantar. Compensamos así un poquinho. As películas é outra cousa. Bueno, pois están, bueno, ningunha das dúas bandas nova en Galicia, digamos, pero si veñen xuntas por primeira vez. The Soundtrack of Our Lives, é unha banda con un nome curioso, non? A banda sonora das nosas vidas, se chaman así, abreviado pois cos iniciales TSOOL. Que xa estiveran varias veces en Galicia, que estiveran na Sala Capitol, creo que aló polo 2006, un par de anos antes. Xa estiveran tamén nun festival en Santiago, no SAR. E logo, pois tamén, no 2008 xa, ou por aí, os anos me bailan moitísimo, estiveran na Estrada, tamén, nun festival. Bueno, pois, pero dende aquela que non voltaran a Galicia. De feito, a banda estuvo separada durante uns anos, pero agora, despois da pandemia, precisamente, pois foi cando se reformaron, e sempre co gran, bueno, digo grande porque aparte de ser moi alto de estatura, bueno, é grande o alto e o ancho, non? Evo Lambert, pois é o frontman, o cantante, o elemento imprescindible, non? Desta estupenda banda escandinava que fai da psicodelia a súa bandeira. É unha banda, bueno, músicos absolutamente virtuosos. Unha proposta, igual, si alguén non nos coñece e empeza a escoitar os discos lle costa, tes que entrar nela, non? En directo son un poquinho máis contundentes, pero tamén fan gala por momentos incluso recordan as bandas de rock progresivo, usan moita psicodelia, pero tamén con moita melodía, non?
van fluctuando, os seus concertos son como un discurrir polo mar, non? Por encima das olas. Me gusta verlo así. Que curioso, bueno, ¿no? Descrito así. Son unha banda, digamos, diferente, pero, xa digo, se non che gustan en disco, igual en directo sí, e viceversa. O normal é que sexa que en disco pues, che fagan máis espesos, en directo sí logres conectar máis con eles, non? Pero son unha excelente banda que a calquer melómano ou aficionado ao rock, e sobre todo pues así aos estilos máis afíns que comento, pois seguro que lle paga a pena botarlle un vistazo se non nos coñece. E, ademais, pois mira, temos de aliciente que de teloneiros pois veñen tamén de Suecia, Spiders, unha banda que xa lle temos cariño aquí porque actuou no Foro Celticum no ano 2018. Bueno, unha banda de rock clásico, esta así, de rock, pois mira, pois como poden ser os Helicopters, non? Os seus paisanos Helicopters, que tanta escuela crearon. E se miramos máis atrás, pois, ese rock divertido de Kiss, non? Por exemplo, dos 70 de Aerosmith, de ese tipo de bandas comandadas, ademais, estes escandinavos, estes suecos, pola estupenda voz e presencia escénica da frontwoman, de Sophie Ann Hoyle, o seu marido John Hoyles, o director musical da banda, o guitarrista. E, bueno, pois un placer sacar un novo disco, ano pasado, tamén despois de 5 anos ou así, sin ter noticias deles, bueno, excelente, un dos meus discos favoritos do ano pasado, que escoitaremos pois moitas das súas cancións este sábado en Santiago, na capital, antes, precisamente, de que The Soundtrack of Our Lives pois, asalten o escenario. Dúas propostas diferentes, dúas maneiras distintas de entender o rock, pero que nos van facer felices a moitos este sábado a partir das 8 da tarde na Sala Capitol, Santiago de Compostela, recién nomeada, ademais, recente ganadora do premio Martín Codas, da música a mellor sala galega. Bueno, que a verdade é que lle deberían dar o premio todos os anos, pero bueno, hai que repartir a riqueza, non? Eso é. Entón, pois este ano lle tocou a Capitol. Hai outras moitísimas danzas que tamén o merecen por sorte nesta gran comunidade nosa. Sigamos apostando por elas, que están moi ben os festivais, as verbenas, o todo gratis, pero se queremos que o texido, o entramado musical siga adiante, podamos coñecer novas bandas, que teñan oportunidades, porque, como digo sempre, as grandes de agora, el último de la fila, Fito, ou Aerosmith, ou Kiss, tamén empezaron dende abaixo, tocando nas salas, nos clubs, na rúa. Bueno, pois, se queremos que todo ese entramado musical siga adelante, son moi necesarias as salas, e aquí non estamos en Madrid, nin en Barcelona, entón, pois, de vez en cando, xa non digo coa frecuencia prácticamente semanal, que facemos algúns, non? Pero de vez en cando, así unha vez ou dúas ao mes, pois, está ben que vos dedes un paseo polas salas, aínda que non coñezades moito a banda, pero porque sempre se levan sorpresas agradables. Logo nos festivais estades todos dispostos a descubrir novas bandas. Oh, que maravilla. Pero por que non facedes o mismo nas salas? Ainda que non as coñezades. Bueno, eu estou convencido de que 4 de cada 5 vos van gustar. A mí es que me gusta máis sempre un pouquiño o que se vai a ver, A mí me gusta máis os concertos pequenos, como unha sala. A mí eu xa non ia ir a ver el último na fila porque era en Riazor, non porque fora no estadio. Primeiro porque non me gusta que o estadio se estropee para eso, pero que non me gusta ese tipo de concertos, me vou pagar 200 euros para ver de lonxe con prismáticos ao meu... Ao final houbera podido celebrarse o concerto en Riazor porque o Deportivo xa ascendeu. Está Riazor libre. Sí, pero por si acaso, coa historia que tiñamos, dixeron, non vai a ser. Que eu creo que ascendeu por eso. Se non se chega a cambiar o concerto e deixar a cousa a boa de Dios, seguro que entonces sí que tiña que xogar o playoff. Bueno, pero eu non ia ir porque para ver a Manolo García a 100 metros, pois non.
Home, eu, se fora aquí en Coruña, sí iría. A Santiago xa me vai costar máis de desplazarme hasta ali. Pero bueno, non o descarto todavía. Bueno, total que o disco da semana, a quen lo adicamos? Bueno, pois eu creo que The Soundtrack of Our Lives, que xa que é a cuarta vez, non? Que veñen a Galicia en 22 anos, ainda que agora levaran casi 15 sin vir, pois, mira, se decía antes que a primeira vez que viñeran fora en 2004, bueno, pois en 2004 sacaron, por exemplo, pois unha das miñas cancións favoritas súas, Big Time, que nos pode servir de perfecta sintonía de despedida para o programa de hoxe. Bueno, pues con ese Big Time, ese tempo estupendo, gran tempo, ¿no? Claro, esa pasada a cargo da banda sonora das nosas vidas. Sí, que ben queda, non? Eso, sí, efectivamente, queda moi dramático, sí, señor. Pois con este Big Time, négome a decir o nome da banda en inglés, que me vai quedar moi mal, o sea que non. The Soundtrack of Our Lives, ou TSOOL. Madre mía, eso, pois que disfrutades. Non é para darte clases, é que eu sei que o podes facer mellor. Sí, no, bueno, pero ahora sí en público que me non dá te como... atreves, pero o podes facer mellor. Bueno, pero mellor non quedar mal. Que isto queda grabado. Non, home, non. Con esta boa recomendación, pois o deixamos por esta semana e a semana que ven con Fernando San Pedro, aquí en Radio Culleredo, no nome do rock and roll. Gracias, Fernando. Unha aperta, sí, que ademais a semana que ven vai haber mandanga. Vai haber máis tela que cortar. Sí. Pois un saúdo. Unha aperta.